xa é un pouco tarde, pero bueno, sei que hai moito tráfico, como agora sei que a gran atracción de Vigo está aí agora nun centro comercial, pois a xente aínda hai algunha que non dá chegado, non? Pero bueno, ante todo, gracias por estar aquí. Hoxe hai moitos actos, moitas actividades e ademais hai unha ponte. E tamén estamos un pouco, hasta certo punto, perdendo a costume de ir aos actos, de xuntarnos, eu direivos que levo casi ano e medio sin falar en público. Vades ter que perdonar, xa non sei se sei falar en público, e menos coa máscara. Nunca falei en público coa máscara, non? Pero bueno, vamos alá, non? Decía unha Miss, cando lle preguntaron quen era Confucio, que Confucio foi quen inventou a confusión. Eu non sei se Confucio foi o que inventou a confusión, pero creo que estamos nunha época de unha confusión tanto ideolóxica como, eu diría, hasta mental, e tamén unha confusión mesmo de alicerces visión personal, porque nos afecta a todo esta pandemia, afecta a todos os cambios xeopolíticos que está habendo. Antes tamén os había, pero agora son dun xeito moito máis acelerados, que é difícil irse afacendo seles. Antes, se cadra unha teoría, pois duraba 20 anos ou 30, agora unha teoría pode quedar obsoleta moi pronto, non? As teorías antes valían. Eu lembrome cando empecé a militar do nacionalismo, sobre todo os primeiros congresos, as grandes discusións eran de cuestións de xeopolítica internacional. Ali todo o mundo opinaba, todo o mundo debatía, e hasta había incisións, e hasta había quen marchaba por nimiedades, ademais de que moita xente nin sabía nada. Eu, despois deime conta, co tempo, non, que aquelas discusións eran totalmente estériles. Tamén de conta que mesmo os relatorios das organizacións, non só das organizacións do nacionalismo, sino das organizacións de esquerdas, pois estaban cheas de inexactitudes. Eu tuve a sorte de facer un percorrido cada 3 meses por todas as embaixadas dos países socialistas, non? E claro, daime conta dos matices que había. Para nós, pois, Rumanía e a Checoslovaquia, dos relatorios eran o mismo, non tiñan nada que ver. Por exemplo, cando falabas con embaixador rumano ou cando falabas con embaixador checoslovaco, bueno, se o embaixador checoslovaco lle falaba ben de Carrillo, xa te despedía. Se o embaixador rumano lle falaba mal de Carrillo, tamén te despedía, non? Tiñas que ir aprendendo, ter moito cuidado e aprendendo do que era os distintos movimentos e as distintas cousas xeopolíticas que había. Non vos quero dicir, por exemplo, con Corea do Norte. Que eso xa foi as primeiras veces que se foi alá, que invitaron alá a xente de, concretamente fora o Villeiro, o lembrado Villeiro, a xente da aula Castelao de Filosofía, todo as diferencias, por exemplo, ideolóxicas entre os chinos e os coreanos, que se leen desos medios de comunicación parecen o mismo, e as formulacións teóricas e mesmo prácticas non teñen nada que ver, non? Alberti sempre lle gustou a xeopolítica. Eu quedei admirado cando foi capaz de explicar en onde está o tesoro de Rande nunha novela seguindo a xeopolítica. Dixen, isto é maravilloso, porque todos, para explicar o que pasou en Rande, pois se sumerxiron ali os buzos, pois fixeron co georradares, fixeron 20 cousas, e nada se lle ocurriu pois a
a teoría de Alberto, que eu sí que creo nela, que é a máis cousa, de que aí houve uns intereses moi concretos, uns pactos moi concretos entre as potencias, e iso que foi o que propiciou que desaparecese o tesouro de Rande, non? Por eso, Alberto ten unha capacidade non só de análisis, non só de fabulación da novela, sino de, indo ás fontes, pois explicarnos o contexto e tomar partido por unha tesis, que podemos compartir ou non, pero dá datos para que nós analicemos o que di e fagamos a nosa interpretación, non? Para min este libro, ademais da utilidade de que salga nestes momentos, etc., etc., ten unha gran virtude, que non a teñen a maioría dos ensaios. É un libro ben escrito. Moitas veces sacanse ensaios e os ensaios, digamos, tropezas e tropezas para lelo. Este é un libro que está moi ben escrito, e se sacamos o primeiro capítulo ou se cadra o segundo, podía ser unha novela. Pero claro, é unha novela de terror, sobre todo nos dos primeiros capítulos. Dis, a donde vamos, parado o mundo que eu baixome. Porque dá medo o que nos empeza a expoñer aí dos primeiros capítulos. Pero este é un libro que é sobre a historia do capitalismo e tamén sobre a historia das críticas ao capitalismo. Para min eso é moi importante, porque non podes criticar unha cousa sin conocer a súa xénesis, sin conocer a súa historia, non? Moitas veces facemos críticas sin contextualizar, sin ir ao fondo da cuestión, dando por suposto moitas cousas que se cadra, como dicía antes, non son certas, non? Para min é moi significativo algúns capítulos que vou a expoñer. Despois explicará o autor, eu non quero adiantar nada. Por exemplo, como controlan as élites os acontecementos históricos. Hai unha cousa que eu dixeno sempre, nada ocorre porque sí. Hai uns intereses, hai unhas forzas que operan por un lado e por outro, pero sempre hai unhas razóns. Unhas razóns, por exemplo, a mí gustoume moito a explicación de Waterloo, porque pasou o que pasou en Waterloo, e non pasou outra cousa que podría ter pasado. Poñamos, por caso, que unha batalla moi famosa que non la teñen que contado dun determinado xeito e que se cadra non é así como la teñen contado. Ou se cadra hai unhas razóns para que sea así, non? E isto é donde entra Alberto a explicar, por exemplo, Waterloo e outras moitas cuestións, non? Outra cousa importante do libro é como se reciclan as oligarquías mundiais. Parece que aquí, bueno, aparecen novos ricos por aquí, cousas por ali, pero bueno, hai unha continuidade histórica de certas familias que veñen de Edad Media e que son as que mandan e as que moven o mundo. E nós sin darnos conta. Claro, a nós póñenos o caramelo, lista Forbes. Alguén pensa, por exemplo, que carallo pinta Amancio Ortega no contexto mundial, por moi rico que sea. Pero que non é nin dos máis ricos. Alberto do libro dá datos. É un peón mísero. É como cando nos contan que os narcotraficantes de Galicia son os grandes capos do narcotráfico, non? E que son... Bueno, pois unha mentira interesada máis. Como que Galicia é a gran cuna do narcotráfico. Estes señores que salen por aí da lista Forbes nin son os máis ricos, nin mandan nada, nin pintan nada. Fan os cartos que lles deixan, cando lles dan, se portan ben. Senón nos chimpanos abaixo. E non hai outra. E aquí podedes
encontrar datos donde sustentan máis ou menos esta tesi, non? E outro dato importante a ter en conta, que moitas veces nos pasa desapercibido, é que os acontecementos, os cambios, non se dan porque sí, senón que se levan xestando con moita antelación, con non só de anos, senón de décadas, e levan poñendo os alicerces, levan poñendo a andar determinadas forzas por un lado e por outro para que eso aconteza. Como decía antes, non acontece nada porque sí. E aquí, no capitalismo, o que fan é prever as cousas, ir movendo os peóns para que despois pase o que eles queren que pase, e moitas veces pasa, ou case sempre, o que queren pasar. E claro, aquí, para que pase o que ten que pasar, que hai aquí? Está o capital financeiro global. Eso é, nesta nova época, o que move os fios, e o que move o mundo, e o que fai Ederfai. E para saber quen é o que move, en onde está, temos que coñecerlos. Coñecelos quen son, conocer a súa historia e saber como obran. E isto é moi importante porque o libro este dá moitos datos de quen son uns, quen son outros, por que e por que fan. Este, sobre todo, claro, dirán algúns, é un libro moi político, non? É un libro de política, claro. Non, é que non pode ser de outra maneira. Pero é un libro para reflexionar tamén, para discutir, para abrir a mente e para ver se o que pensas se sustenta en datos certos ou nunhas tesis, as túas tesis, o teu pensamento, pois é boadizo. Este libro aporta sobre todo datos. É un libro de moito traballo de documentación, de moito traballo de ir ás fontes. Moitas veces procura fontes importantes e son fontes que están aí, pero que non lles facemos caso ou que non lles damos a importancia, porque é que moitas veces os que mandan se poñen diante coas súas declaracións o que pensan facer porque o fan e nós miramos para outro lado e están aí. E o que fai Alberto pois é recoller todos estes datos que para min está moi ben que pusera as notas ao final do libro para que non embace cada un vai o que queira, e sobre todo para que podas ir despois ao final e mirar cando xa o leches, cando volvas lelo, cando leas un artículo do periódico e dis oi, isto sóname, ir ao libro e revisar e dir, mira, isto está aquí e tal. Para min esa é unha gran virtude do libro, xa digo, os datos que ten está moi traballado e ten máis alá da reflexión. A reflexión e a capacidade de reflexión supónselle. Se escribe un libro así, por os artículos que escribe, etc. etc. Pero moitas veces, por tempo, moitas veces por causa, pois escribimos libros que son máis lixeiros ou menos traballados, porque non somos capaces ou non temos tempo. Este é un libro que é un libro moi denso. É un libro para ler, para reler, e é un libro para subrayar e despois para consultar. É un libro de, digamos, nestes momentos, un libro para a xente que está metida na política, un libro de cabeceira, para tirei. Digamos, trascende a este tempo e é para pensar, non? Porque aquí a nós e a sociedade pois póñenos os medios de comunicación. Hoxe preguntaba un, non, estes pagaránlles por dicir isto e tal. Digo, non, se o problema é que non fai falta que lles pagan os periodistas, non fai falta xa que lles mande nada. Se van moito máis alá xa que as empresas, se vai moito máis alá que os mandan, van moito máis alá que os diretores, e digo por experiencia. E non só a xente que é de direita, sino a xente de esquerdas. É que non arriscan nada os periodistas, non van nada, e sempre van ao políticamente correcto.
salen das facultades, pero cun bozal posto e unhas anteolleiras. E rebundan o que lles mandan. A realidade é esa. A realidade da prensa é sangrante, pero é así, non? É así e non temos... Claro, estamos agora, por exemplo, co cambio climático. Bueno, eu non lle vou facer caso a sobrinha de Rajoy ou a amiga de Rajoy. Pero mira, eu que non me creo nada do cambio climático. Si me creo que cambia o clima. Claro que cambia o clima. Pero cambiou moitas veces neste hemisferio que vivimos, dos outros hemisferios e en toda a Terra. Cambio climático, houve glaciacións, houve períodos de máis calor, de menos calor e tal. Eu, claro, a min que me veñan os grandes capitalistas, que están todos, empezando por o vicepresidente dos Estados Unidos que se puxo de tal, a prol de facerlle frente ao cambio climático, é que nunca o creín. Non me entrou. Será que eu son desconfiado, pero hai cousas que non me entran. Que se poñan agora todos en verde, que se poñan das enerxías verdes, que se poñan tal, é que eso hai un interés. E o que falábamos antes, é un interés que se ven larvando desde moitos anos, que veñen a cousa, e que hoxe nadie pode dicir aquí, eu estou en contra do cambio climático. É que se non te fusilan, pero mesmo os teus, anatema, eso non se pode dicir. Bueno, pois é unha cousa de cuestión que se pon do libro, pero con datos. Habrá quen non o crea. Eu creo que isto é valente, por parte de Alberti, dicir as cousas que di do libro. Ao menos, algúns, o que viñamos pensando, pero non tiñamos datos. Alberti aporta datos para ver o que pasa. Porque, claro, nós decimos, bueno, isto está parado e que non hai cambios, pero as élites mundiales non descansan. Eles diseñan como facerse máis ricos cada paso, esas cuantas familias, para como dominan o mundo, como dominan todo, e que pasa. Claro, é que hai cousas que eu, oindo a televisión algunas veces, e digo, no, é que agora China sí que ten potencial. Oiga, señores, China sempre tuvo un potencial tremendo. Solo houve un século en que China a dominaron, pero China sempre foi un imperio dos máis grandes do mundo. E influiu tamén en España, porque, por exemplo, cando mercaba a plata, etc, etc. E agora parece que descubren China e que China lle pode facer frente a tal. Non, si China foi sempre... E aquí parece que nin existe culturalmente, nin se analiza, por exemplo, porque moitas das cousas culturales veñen de China, etc. Pero isto aquí non se analiza, parece que estes eran uns mataos aí, que non sei que, uns mongoles, por eso lle chaman mongolitos, ou outro, bueno, é que analizando un pouco ben é para pensar e para non creer nada do que nos están dicindo, non? Outra das cualidades do libro, para min, é cando entran e analizar cales son os distintos polos dialécticos que hoxe influyen no pensamento e influyen na acción que estamos a levar os que estamos dun ou do outro xeito metidos en política, non? E aí hai que preguntarnos que pinta é a do UE. Se a UE é un organismo máis democrático, se a UE nos trae a democracia ou non nos trae, que pinta a UE no orden mundial, o porqué do Brexit, que hai detrás do Brexit. Parece que foi así unha routada dun señor moi facha, e que dixo Inglaterra vaise, tal. Pero Inglaterra e os Estados Unidos algo tuveron que ver desde a Segunda Guerra Mundial, e xa antes, moitos anos, non? E parece que isto foi unha routada, e ademais parece que os ingleses se foron e agora o están pasando malísimo. Están pasando malísimo porque non preveron o que iba a ocurrir. Bueno, claro, si as élites mundiales, como decía antes, descansaran, podía ser así, pero non descansaron. Si se deu ese paso, deuse un paso consciente por esas élites, non?
E despois, finalmente, de ver o que pasou do mundo, como se move o mundo, como se move o capital financiero, como se moven os que mandan, que pintan os exércitos, que pinta a cultura, que pintan e como quedan os distintos pensamentos desde o capitalista, pero tamén como quedou o pensamento marxista, como quedan os pensamentos dos distintos líderes marxistas, pois que encontrámonos en Galicia aquí. Estamos aquí, somos moi poucos, moi pequenos, neste mundo tan grande, donde mandan tanto. Como toda esta situación xeopolítica, como esta pandemia, e todo nos influi a nós, nos influi a Galicia, e como podemos, como debemos obrar. Se vale para algo militar, se vale para algo facer manifestarse, se vale para algo pois opoñerse, se vale para algo ler os periódicos, ou é mellor ver Sálvame, porque eu creo que minte menos Sálvame que a mitad dos periódicos, non? E, por lo menos, podes ter rir. Pero, claro, aquí todos os periódicos din o mismo. E outro día ríame porque todos titulaban os periódicos galegos cando se descubriu todos estes paraísos fiscales, Guardiola. Guardiola é o malo, digo, coño. Pero si aí están todos e se poñen todos de acordo. Pero o bonito é o que vos dicía antes, non fai falta que nadie, porque a xente di, non, hai un que chama os directores, o director chama o redactor jefe, non. Isto é unha onda de pensamento, unha vaga de pensamento que non fai falta que lle diga nada, xa titulan así, e todos titularen iguales. Tamén os periódicos progres de Madrid, tamén Público, tamén El Diario, tamén Infolibre, etcétera, etcétera. Titulan todos igual, sin que haxa unha orden ni nada. Están moi ben aprendidos, saben moi ben por onde levar a cousa. Claro, despois de ler os primeiros capítulos de terror, despois de ler isto, o que hai que preguntarse é que podemos facer nós, se podemos facer algo. Eu deixo aí a pregunta e que a conteste Alberti, que é o especialista. Moitas gracias. Bueno, pues moi boas tardes. Gracias, Pucheiro, por a túa presentación. Moitísimas grazas a Librería Cartabón tamén por permitir poder facer esta presentación. Vemos que o día parece que non é o máis adecuado, pero bueno, vamos a intentar pois retomar a pregunta que dicía Pucheiro, non? A min sempre, respecto á realidade, como dicía Pucheiro, a min sempre a política internacional interésame desde hai xa 40 anos, non? Aínda que eu fui unha persona que me dediquei á política local e circunstancialmente á política autonómica, pois a parte da miña profesión como profesor, sempre foi unha teima de preguntarme por que ocurren as cousas e cal era o significado de moitos acontecementos que coñecías a través dos medios de comunicación, e que o máis parecido a unha explicación era que o mundo se volvera tolo, non? É dicir, tirar esas noticias e como non hai unha explicación plausible, é dicir, non hai unha explicación racional, senón que hai unha descripción de feitos, e a descripción de feitos solamente se queda co que aparece na superficie, pero non había unha explicación de fondo sobre por que ocurren as cousas. Todo a mí sempre foi unha cuestión que me preocupou, non? Daí que a primeira novela que escribín, que foi Arcadia, os Gardiáns do Segredo, pois é realmente unha novela de xeopolítica, non? Obviamente adubiada con cuestións do Antigo Exito e tramas de thriller, non, para enganchar o lector, pero realmente é unha novela de xeopolítica escrita pois hai xa 8 anos, non? E daquela puña unha especie de prefacio ou prólogo, non? Unha frase prólogo, non, a ese libro, que era unha frase que collín de Benjamín Disraeli, que foi primeiro ministro, pois entre o 1874 e 1880, pois primeiro ministro da Raíña Victoria, e, polo tanto, primeiro ministro dunha potencia imperial daquela época que era o Imperio Británico, e que decía
que o mundo está gobernado, non, por xente moi diferente da que se percibe a simple vista, simplificando un pouco a frase que el fixo, non? Un pouco o que decía tamén el, que nada é o que parece, non? É dicir, que as cousas parecen dunha maneira, non? Cando se expoñen a través dos medios de comunicación, incluso a través de determinado tipo de tratados internacionales, e non son realmente eso que parece, non? Puña antes un exemplo sobre esta investigacións que son periódicas do ICIG, deste colectivo misterioso de periodistas, de xornalistas internacionais, que obviamente parece que de noite para mañán son capaces de entrar nos bufetes de abogados de alto standing, ¿no? de Chicago, Nova York, Panamá, etc. Aquele famoso de Fonseca, os Panama Papers, ¿no? de hai 4 ou 5 anos ou máis, e anteriormente outros das Illas Vírgenes. Bueno, é dicir que unha serie de información que é alto secreto e que obviamente non está ao alcance dos xornalistas de ninguna maneira, menos de equipiño de xornalistas pagados por determinado tipo de xornais, que son moitas veces destos son xornalistas pois casi becarios que van un pouco aí, algúns outros non. Pero o máis sospeitoso de todo isto é que cando ves realmente que é o ICIG e por quen está apoiado, ves que realmente hai unha serie de grandes financeiros que están apoiando precisamente a este colectivo de xornalistas. Entre eles está o famoso Soros, non? Curioso, non? A través da Open Society, que financia a este tipo de xornalistas, que curiosamente forma parte dos tipos que levan o seu diñeiro aos paraísos fiscais, e diste, bueno, para un lego na materia, diría, bueno, como é posible que un tipo que ten o seu diñeiro, o sea, que os paraísos fiscais forma parte da súa filosofía e realmente están creados por este tipo de xente, aínda que non digo que Soros sea o sumón de todo, é outro mandado máis, pero é un personaxe importante que ten unha gran influencia pois no mundo, unha influencia que se pode ver incluso a través dos xornais, é dicir, lendo incluso as noticias directamente da superficie, sin ir ao máis fondo, non? Pero o curioso de todo isto é que o ICIG está financiado pois por a Open Society, entre outras agrupacións financieras mundiais ou sociopolíticas, e que se dedican a denunciar a persoas que teóricamente pertenecen a ese establishment. Entón, todo isto é unha gran maniobra da confusión. É dicir, se realmente non tes as claves do que ocorre no mundo, se baixas un pouco máis da superficie, pero non profundizas, diste, aquí está tola. Pero que está pasando aquí? Realmente, ou igual que a guerra do Golfo, non? Oye, por que Estados Unidos fai unha guerra, non? Que invirte centos de miles de millóns de dólares, billóns de dólares, para levar a democracia, e 20 anos despois ese país está totalmente destruído, non hai democracia por ningún lado, o mismo en Afganistán, o mismo pasaría en Siria, se non entraran os rusos, e o mismo pasaría tamén en Irán, se non fose un país mediamente desenvolvido, berce de múltiples civilizacións, como pode ser a chinesa. É dicir, o problema é que nada do que ocurre no mundo ten unha explicación plausible se nos quedamos exclusivamente nos medios de comunicación ad hoc. Sea igual o país, sea igual o mundo, sea igual o New York Times, o Financial Times, sea igual o Guardian, dá igual o periódico que collas, o Telegraph. Se lees moitos periódicos, sí que aparecen certas claves, non? Pero realmente o que o titular, Pucheiro desto coñece moito, non se diferencia, igual que non se diferencia nada pois nesta noticia que aparece agora pois dos papéis estos últimos, non, de Pandora, non? Pois, entonces, a min o que me chama a atención é que efectivamente a historia hai dúas formas de ver a historia. Hai unha maneira de ver a historia que é a maneira superficial, ver os titulares, ver os telediarios, conformarse con esa explicación, pensar que o mundo é difícil de entender, moi complicado de entender, que non está ao alcance de calquera, e hai outra forma de ver as cousas que é indo un pouco utilizando o pensamento, igual que fan os investigadores. Os investigadores, para saber no século XVIII como se movía o sistema solar, evidentemente, hubo que facer observacións e facer deduccións matemáticas para logo, a través deses datos, pero non quedándose nos datos, sacar dai unha conclusión e sacar unha cosmogonía, unha explicación cosmogónica que se fixo pois a través de todos estes físicos e astrónomos do século XVIII, XIX. Por lo tanto, quero decir que non foron a Marte,
non estuveron no centro do Sol, non foron aos planetas, simplemente observaron e sacaron conclusións porque eran intelixentes. Igual que fan todos os investigadores, conócense moitas cousas a nivel do macrocosmos, a nivel do universo, máis ou menos cercano á nosa galaxia, e a través do microcosmos, a través da investigación. E ti fas unha observación científica, sacas conclusións e podes elaborar unha cosmogonía, podes elaborar unha teoría plausible, igual que fixo Einstein, que logo hai que comprobar, pero, efectivamente, a ciencia e a investigación e a aplicación de metodoloxía científica, tanto na historia como nas ciencias físicas, permite pescudar que é o que ocorre na vida. Non é tan complicado, porque, efectivamente, igual que no cosmos non está escrito aí cal é a teoría da relatividade, que a tes que traballala, pois tampouco está escrito nos periódicos que é o que pasa no mundo. O que che contan nos periódicos son anécdotas, fundamentalmente, destas cousas. E a raíz desto venme unha entrevista que lle fixeron a un membro actual da dinastía financiera máis importante do planeta, ou das máis importantes, que é a dinastía Rothschild, un tipo entrevistado, obviamente, por un membro do seu periódico, do Financial Times, que é propiedade da familia, ou a familia ten moitísima, digamos, influencia neste periódico, que é o voceiro da Citi, o voceiro do que é o capitalismo financiero internacional. Pois unha periodista nunha cafetería da avenida Saint-Michel en Francia, en París, pois fixo unha entrevista e preguntáballe sobre o Brexit. Pois esta familia está en contra do Brexit. A City londinense estaba en contra do Brexit, unha parte significativa da City, dos grandes capitalistas, do gran capitalismo financiero, da gran banca, aparentemente, estaba en contra do Brexit. E, facéndolle unha pregunta, a periodista dixolle, pero vostede que pensa sobre isto, sobre o referéndum do Brexit? E este respondeu, per da súa atalaya privilexiada. Mira, a xente non se lle pode preguntar por cousas que son moi difíciles de entender. Esta foi a resposta deste actual membro, dun dos membros desta dinastía moi famosa, moi coñecida, e que agora está moi metida, por exemplo, en todo o que son fusións e adquisicións, todo o que é privatización, todo o que ten que ver coa acumulación de capital, están metidos xa non como banqueiros, sino como xestores dos banqueiros, que están por encima da gran banca. Entonces, a resposta a esta é moi interesante, porque eles pensan, estas élites, esta alta oligarquía financiera, pensa que hai determinado tipo de cousas que non se lle deben consultar a ninguén, que non son para discutir. Oiga, usted quere quedarse en Europa ou irse de Europa? Non, iso é unha pregunta demasiado profunda e ten demasiadas implicacións como para preguntarlle a xente do común. É demasiado... O referéndum é unha cousa demasiado pedestre. Isto ten outra altura, non? Ten outro significado. Iso ten que decidir xente que sabe, non? Isto é como cando no franquismo se nos decía que non podía haber democracia, porque se había democracia os españoles eran a hostia, e que isto acabaríamos todos apuñetados uns cos outros, que non podía haber democracia, e que tiña que haber unha democracia orgánica, e tiña que haber orden, non? E tal, bueno, pois isto é un pouco que está ocurrindo no mundo actual, non? O mundo actual, agora que vivimos en democracia, teóricamente estamos no hemisferio occidental, que é un sistema democrático, pero resulta que hai cousas ditas por representantes tamén do establishment, digamos, occidental, que non se deberían preguntar. E unha delas é, por exemplo, que a xente responda nun referendo se quere estar nun sitio ou noutro, se quere entrar ou sair. E isto, pois, de alguna maneira, o que nos ven a indicar é que, efectivamente, máis alá do que é a pantalla dos acontecementos, hai toda unha historia profunda, hai todo, digamos, hai unha historia real, verídica e trascendente, que se nos quere ocultar, que non se quere que se saiba, incluso non se quere que haya demasiado ruido alrededor de determinado tipo de statu quo que existe hoxe no mundo para que non haya demasiados movimentos, pois pescudar, mergullarse nesas cuestións e sacar un pouco que é o que hai detrás deso para poder comprender, pero dunha forma intelixente, pero comprender dunha forma racional, que é o que realmente move o mundo, non? E iso é un pouco que eu me propuxen con este libro. Non significa que eu aquí descubra a pólvora, que aquí este descubrindo grandes cousas. Hai outros investigadores que escribiron sobre cuestións deste tipo, pero, bueno, penso que en Galicia é o primeiro libro que se escribe sobre estas cuestións e que penso que paga a pena, porque moitas veces quedamos circunscritos a nosa propia rutina cotiá, non?
estamos metidos en nos nosos problemas a nivel municipal, nos problemas autonómicos, etc. Moitas veces non vemos máis alá, porque creemos que o noso mundo se resolve aquí exclusivamente. Evidentemente, se nós non intentamos resolverlo aquí, ninguén lo vai a vir a resolver. Pero hai algo que trascende a propia realidade do noso país, nun mundo globalizado, o que pasa en outras partes do mundo tamén influye no que pasa aquí. E non entender que eso ocurre, pois lévanos ao mellor a facer análisis incorrectas. Porque se non temos en conta realmente cal é o noso papel no mundo, e que como nos poden influir outros episodios, outros feitos históricos que ocurran noutro mundo, pois a elección de Biden ou a elección de Trump, ten consecuencias para nós. Ten consecuencias o que pase en China, ten consecuencias o que pase coa OTAN, ten consecuencias o Brexit, e ten consecuencias todo o que ocurre máis alá das nosas fronteiras. E entón, por iso é interesante mergullarse un pouco no libro, porque intento explicar dunha forma simple, sin entrar en demasiada, sin facer isto demasiado denso, aínda que evidentemente ten as súas páxinas, pero creo que a lectura pode ser fácil, polo que me di a maioría da xente que leo o libro, que o entenden, vamos, a mellor fei falta unha segunda lectura en algunhas cousas, deixe 20 páxinas de notas están ao final para que realmente a xente que quera ler o libro sin consultar as notas poida lelo perfectamente. Creo que no libro aporto algunhas claves que son interesantes sobre o cambio climático, que dicía antes Pucheiro. Nadie nega que pode haber un cambio climático ou unha transformación climática, pero hubo unha na Idade Media na que hubo unha pequena glaciación e volveuse a normalizar. Ou pode que non se normalice. A cuestión que non queda clara é a seguinte: se nós vemos un pouco a xénese deste libro, vemos que é difícil de establecer que as autoridades que están hoxe, estudiando e dando os datos sobre o cambio climático, eu teño dúbidas, despois de investigar o que investiguei e de ver quen son os que están detrás das institucións científicas e dos organismos internacionais que sustentan determinado tipo de versión sobre o cambio climático, porque é unha obviedade que hai un cambio climático, que hai unha variación climática. Eso é obvio, non? Estamos vendo transformacións importantes, as medicións establecen que hai un incremento de CO2, que evidentemente hai un incremento da temperatura media. Ben, esas cuestións están claras. Agora, a cuestión é por que ocurren estas cousas. Entón, o que hai é unha operación de largo percorrido que non empeza agora. Agora estamos asistindo, a ofensiva xa legislativa, xurídica, con textos xurídicos que nos din como temos que facer o cambio, a transición ecolóxica, a transición climática, etc., pero todo isto xa no século pasado, a mediados do século pasado, xa empezaron a escribir, pois a través do Club de Roma, non? No que facía os límites do crecemento, aquel famoso libro da década dos 60, 70, e vemos como hai todo, eu baixei os textos orixinais, e ves como realmente hai unha planificación. Sempre se criticaba, non, o socialismo, porque o socialismo era planificación, pero realmente os que planifican aquí todo son os capitalistas. O alto capitalismo, o capitalismo financeiro planifica. Outra cousa é que a sensación que nós temos é que isto é un caos, pero o caos tamén se pode planificar, é dicir, podes inducir o caos, sobre todo ao nivel que a ti che corresponde. Sin embargo, arriba de todo hai un orden perfecto, e dentro do caos hai un orden que favorece a uns e perxudica a outros. De tal maneira que a través dos textos que eles mesmos publican e que casi ninguén lee, porque moitos destes textos solamente queda a nivel de algúns universitarios, e o curioso é que a nivel da universidade non ves ningunha lectura crítica destes textos, a pesar de que hai moitísima información que permitiría facer unha lectura crítica, por exemplo, dos límites do crecemento ou da primeira revolución global, que tamén é feita un libriño publicado polo Club de Roma, onde establece que hai que facer unha vez que cae o sistema socialista, que hai que mirar, unha vez que desaparece a Unión Soviética, que é ese gran monstruo que crea esa dialéctica entre Occidente e Oriente, que unha vez que desaparece eso, que había que buscar para que siga a dialética, que sigan as guerras e que siga, o gran negocio, por exemplo, do sistema militar industrial. Entón, todo eso, evidentemente, unha vez que vas ás fontes e ves que realmente un señor publica no libro que unha vez que o mundo necesita un enemigo a quen tipificar e poñer aí diante para que sirva como, a síntesis de todos os males que existen no mundo. Antes era o comunismo soviético, no momento que eso desaparece, hai que buscar a alguén. Entón, agora o problema é o cambio climático. Entonces,
evidentemente chegaron incluso a falsear, hai cuestión de 10 anos, hubo un tipo que forma parte do panel de cambio climático que cambiou os algoritmos que calculaban o sistema de cambio climático que se estaba producindo e o que fixo, como evidentemente os datos non coincidían coa tese que realmente habría que se estaba promovendo, entonces o que fixo foi, a través duns correos electrónicos con outros membros da investigación, pois foi dicindo que había que variar, como había que introducir eses datos. E iso coñeceuse por alguén, ou se alguén dos que estaba metidos no allo, dixo isto non é éticamente admisible, denunciaron. Eso creouse un gran conflito. Non sei se vos acordades des que hubo ese problema aproximadamente uns 10 anos atrás. E, sin embargo, eso pasou rapidamente, porque se lle atribuiu a que fora un problema menor, que non sei que, de repente se apareceu dos medios, porque os medios, evidentemente, aí o ICIG, e estes grandes xornalistas investigadores non investigaron absolutamente nada do que estaba ocurrindo, que era moi importante. Oiga, se usted está alterando os datos, quen lle mandou a alterar os datos? Alterounos usted de motu propio, ou é que realmente vostede que pertenece é un asalariado de non sei quen, de que non sei que banco, de non sei que institución, oiga, usted deron indicacións para que alterar estes datos, é moi importante. E, evidentemente, unha das cousas que estamos asistindo hoxe é a sacralización dunha serie de verdades. De tal maneira que tú, si queres contestar, claro, logo mandan os terraplanistas, estos subnormales, retrasados mentales, non, perdón pola expresión, a esta xente que realmente non son esotéricos, que non teñen nada que ver con que poida ser algo de sentido común, e parece que todos que discrepan son terraplanistas. É dicir, chamanche negacionista si realmente queres poñer en tela de xuicio un dato con outros datos. Entonces, o problema é que estamos nun momento de gran confusión, non? É un momento de gran confusión, donde ocurren cousas como o do ICIG, que se denuncian a sí mesmos, habrá que ver para qué. Bueno, pois no libro dou unha explicación de por que ocurren estas cousas, non con o da Pandora, que ainda non, que obviamente non saíra, pero sí co anterior, cos de Panamá, que explica un pouco por que ocurren as cousas e por que en este momento está pasando o que está pasando. De tal maneira que no mundo actual, se non tes algún tipo de claves, evidentemente eres un barco a deriva, porque realmente poden manipularte facilmente. Outra das cuestións que trato é o tema da inmigración, non? Porque hoxe desde a esquerda facer algunha crítica racional da inmigración non está ben visto. Non está ben visto desde a esquerda, pero o curioso é que non foi a esquerda quen creou todo este tipo de ideoloxía, senón que é unha ideoloxía imposta porque se supón que o Partido Demócrata é de esquerdas, que manda carajo, non? Entón o Partido Demócrata di unha cousa e aquí, pois todos os demócratas, empezando polo Partido Socialista e seguindo por todos os demais, pois fan seguidismo, non? E, evidentemente, o que había que preguntarse, oiga, por que ven tanta xente a Europa en tandas na que un porcentaxe morre no Mediterráneo de forma tal? Moita xente que ven no Mediterráneo e que morre no Mediterráneo non son tribus remotas africanas. Son xente de clase media africana que quere sair dai, pero que ten graves problemas, pero que paga miles de dólares por sair. É dicir, os que veñen nos cayucos, os que veñen en este tipo de barcazas que collen as mafias, pois obviamente en Túnez, en Arxelia ou sobre todo en Marrocos, en Libia, evidentemente por Libia, que hoxe eso é un coladero, evidentemente, porque destruíron Libia, e agora Libia, evidentemente, é un coladero, é un sistema tribal de guerras entre uns e outros, e ao mesmo tempo un país que daba traballo a 5 millóns de africanos, e que era un país próspero do norte de África, independentemente de que ali gobernase Gaddafi. Oye, quen goberna en Arabia Saudita? Aí que goberna? Un arcanxo. Está un sátrapa. Bueno, pois este home, evidentemente, tiña o seu país totalmente, digamos, desenvolto. Que pasaba en Irak? En Irak era o país con máis titulados superiores despois de Israel. Era un país moi desenvolvido na época de Saddam Hussein. Destruíno por completo, ahora un país, é dicir, iso é a periferia totalmente das películas estas de terror de Hollywood, donde todo aí é caos, miseria, guerra, terrorismo, etc. Bueno, pois o tema da inmigración, obviamente, é un tinglado que ten poderosísimos apoios e que ten que ver con todo o que está ocurrindo en África. En África hai unha explotación despiadada por parte das transnacionales occidentais. Obviamente, ese tipo de explotación que está vendo aí está creando uns desequilibrios e, obviamente, unhas guerras tribais que está facendo que xente tiña que escaparse de aí. Pero ademais están o promovendo, é dicir, están alentando de que a xente se vaya de aí, porque
entre outras cousas, Europa necesita man de obra. E, obviamente, ese 800.000 sirios que viñeron, pois aí, no 16, eses viñeron porque se lles abriron as fronteiras occidentales para que fosen en expedición, apoiados pola Open Society, e polos barcos estos do Mediterráneo, On Plus e demais, foron porque, evidentemente, necesitábase muitísimos man de obra barata, pero obviamente por personas que eran titulados. Os que foron ali, os sirios e outros xente, non era xente calquera, era xente que obviamente estaba en refuxios de Turquía, en grandes campamentos de refugiados, obviamente en situacións moi malas. A xente é normal que ti a nivel individual intentes sobrevivir, intentes marchar das zonas de guerra. Eso é totalmente humano e é totalmente lóxico. O que non é lóxico que eso se pode, que tú crees unha guerra para crear un caos nunha zona e que eso sirva para sacar a xente que non iría de ninguna maneira en outras condicións, vai aí pois por precios moito máis misables da que vai a Alemanha. Porque en Alemanha tamén hai problemas. Obviamente necesitábase grandes cantidades de man de obra e obviamente man de obra incluso cualificada, non? E isto crea problemas despois. E entonces a cuestión é evidente que un refuxiado necesita que ti o acollas humanitariamente. Pero unha persona de esquerdas o que debía preguntarse é por que ocurren as cousas e como se resolvería este problema. Entonces non se oye unha sola crítica o que está facendo a OTAN no norte de África, a toda a desestabilización do Sahel, da zona subsahariana, desde Sudán hasta Mali. Agora se está falando pois, dos cristos que está pasando ahora en este momento con contingente francés. Oye, si isto estuvese normalizado e se intentase dedicarlle apoio e darlle recursos e axudas internacionais a que nas necesita, seguramente que non facía falta que viñera tanta xente para aquí. Algúnha viría, pero non en estas condicións, morrendo moitas delas no tránsito. Entón, todo isto parece que é tabú, non se pode falar deso. Hai que decir simplemente de que estás a favor, nadie se pregunta quen paga os barcos que están no Mediterráneo, quen paga os barcos das ONGs que están no Mediterráneo. ONGs que manexan millóns de euros de orzamento, porque manexar un barco, aquí temos un marino mercante, costa moitísimo diñeiro. Ese diñeiro de onde sale? Quen son a xente que financia isto? Pois verás que está Soros tamén detrás de algunhas delas, e outras están outros. É dicir, que o mundo é moito máis complexo do que nós pensamos, e de que se nós baixamos un pouco a pescudar cales son as causas do que ocurre, entenderemos moito mellor o problema das guerras, o problema dos movimentos migratorios e outros problemas como o do cambio climático e como outras cuestións que, se solamente te guías exclusivamente polo que aparece na televisión ou leen nos periódicos, pois non vas a entender nada. Simplemente é un titular que non che dá ningún tipo de explicación, digamos, racional e sensata sobre o que está ocorrendo. E isto foi un pouco o que intentei facer a través deste libriño, e metín tamén o da pandemia, porque xa estando a cabalo da súa publicación aparece todo este problema, que é un problema que, se obviamente non lo contan antes de que ocurrise, pensaríamos que é unha novela de ciencia ficción. Porque efectivamente xa escribiron algunhas novelas de ciencia ficción na década dos 80 donde falaban dun virus que era mortal e que iba a deixar o planeta devastado. Bueno, isto non ten nada que ver con eso, pero sí ten que ver coas consecuencias e con algo moi importante, moito máis importante que a propia enfermedade, non? É dicir, o coronavirus é unha enfermedade a que hai que terlle respeto, evidentemente, é un virus que mata a xente, pero nunha proporción moi baixa. Sin embargo, o problema é que o máis grave da enfermedade, que é grave a enfermedade, non se pode minimizar en absoluto, o problema é que, como consecuencia da enfermedade, tomaronse unha serie de decisións que nunca se tomaron en Occidente, incluso en caso de outras pandemias, incluso máis graves, non? Obviamente porque ocurría en África, aí non tiña maior importancia. Sin embargo, aquí tomáronse medidas, e é certo que se tomaron medidas por países diferentes. Tomounos primeiro China, dunha forma radical, e logo tomou no resto do Occidente de forma tamén radical, que se pensaba que eso solamente o iban a facer os chinos. Logo, ao final, nós tamén fomos confinados, non? E eu creo que o máis importante de todo isto é o impacto psicolóxico que causa sobre a xente. É dicir, se ti xa estás disposto a confinarte, outra cousa que sea necesario. A cuestión é se é necesario que fose tan profundamente neste senso, si habría que facerlo de outra maneira. O que pasa é que ti xa psicolóxicamente estás preparado para que se ven outra, que xa están dicindo que van a vir máis, porque isto é absolutamente extraordinario. Se van a vir máis. Oiga, pero estamos na Idade Media. É dicir, o problema é que agora
xa che están dicindo que, oye, sí, esta viu agora, pero van a vir máis e probablemente máis complicadas. Bueno, analizo un pouco algúns datos que ocurren antes da pandemia e deixos aí, obviamente non teño datos totalmente definitivos, non, que poida decir que unha cousa é desta maneira ou desta outra, pero é conveniente reflexionar, non? E aquí tamén, xunto cos terraplanistas e cos negacionistas, dicir que non hai ningún virus, efectivamente, existe xente que fai algunhas reflexións sobre por que non se pode dar outro tipo de tratamentos paliativos que, obviamente, eso está mal visto, nadie che vai a admitir hoxe a nivel científico e a nivel da comunidade de comunicación, dos medios de comunicación, que poida haber outras alternativas distintas a estas. De feito, defenderon os médicos, os feitos suecos non seguiron ese tipo de plantexamento. Ahora mismo está ocurrindo que en Israel todos os vacinados con Pfizer e tamén a AstraZeneca volveron a recair, e máis dunha forma moi importante. Hai outros estudios agora que din que a vacina de Pfizer, eu puxen a Pfizer, que ao cabo de 6 meses baixa a un 40% a súa eficacia en canto a inmunidade. Bueno, é dicir, hai moitísimas cuestións, nós mismos, quen lle diría, eu recordo, os primeiros virólogos que apareceron na televisión e dixeron que a vacina primeira tiña que pasar polo menos 3 anos ou 4, porque o estándar eran 5 a 10 anos, que tiña que pasar polo menos esos anos para que houvese algo mínimamente testado. Pois evidentemente antes dun ano xa estaban funcionando as primeiras vacinas. E iso vai totalmente contra o que é a documentación científica que calquer virólogo defendía antes. Pero eses mesmos virólogos que na televisión dixeron eso, agora non se atreven a decir o contrario. E din que isto é perfectamente válido, porque dinche, non, é que senón no pos morres. Oiga, é o 1%, 0,8%. Vale, hai que salvar a xente. Pois entón, mellor, había que actuar sobre a escapada social máis vulnerable. Bueno, non me quero meter en un campo que non é o meu. É facer algúns tipos de reflexións, non? E a xente o que non se lle pode impedir é que reflexione. Que reflexione de forma racional, non de forma aloucada, non en plan terraplanista. Evidentemente, iso non se pode tolerar. É curioso que os que protestaban, hubo unhas manifestacións en Madrid e en outros sitios, e dabanlle voz a esta xente dicindo auténticas barbaridades, non? Barbaridades, pero pasaban por ser os que estaban en contra das vacinas, cando realmente, digamos que a falta de unanimidade é moita máis amplia que esa que o dos simples terraplanistas, non? Entonces, o problema que estamos é que estamos vindo un mundo, como decía antes Afonso, un mundo que se move a alta velocidade. É dicir, os acontecementos estánse sucedendo e a xente non lle dá tempo a asimilar os cambios. Son cambios tan rápidos e de tal calado que realmente non che dá tempo. De tal maneira que o que fai a xente normal que está preocupada por outros asuntos, pola supervivencia cotidiana, que xa che leva a suficiente preocupación, pois desconectan e pasa olímpicamente do tema. De tal maneira que tragaría todo o que faga falta e poñería todo o que lle mande con tal simplemente de pensar que iso lle vai resolver o problema. E este é o gran problema da sociedade en que vivimos, que estamos casi narcotizados e como costa moito traballo seguir o que está ocurrindo, costa incluso certo traballo comprender. Obviamente, hai cousas que de revelalas, se alguén che dixese con plena certeza que o que ocurre é isto, diría, este tío está tolo. Non o creen. Non o creen porque sería demasiado esforzo, sería demasiado un xiro demasiado copernicano como para que eso se asumise de boas a primeiras. E realmente o que está ocurrindo un pouco co tratamento da pandemia é que realmente a capacidade crítica vai ser unha das grandes baixas a nivel psicolóxico desta pandemia. Non tanto a mortandade, que obviamente a maioría, hai mortandade en todas as edades, pero o 90%, mirei a estadística, o 90 e tantos % é de xente que tiña patoloxías previas. Hai mortos, a Linda morreu en Berín, unha persona de 24 anos, pero porque tiña o riñón destrozado, e obviamente colleu este virus e acabou morrendo. Pero evidentemente o problema, que é un problema importante, non cabe dúbida, non se pode relativizar. O problema é que parello a este problema de tipo sanitario hai outro tipo de estrategias que realmente son preocupantes e por iso merece unha reflexión. E eu, un pouco, o libro, e remato, a idea é lanzar unha reflexión desde a serenidade, desde a racionalidade, non desde o exetuarismo, desde o sobrenatural, desde os cantamañanas terraplanistas. É
unha reflexión simplemente basada en datos, e que a xente pense, porque pensar é o último que nos queda. É dicir, se non somos capaces de ser autónomos, de ter un pensamento reflexivo, realmente vamos a estar perdidos, porque hai forzas moi poderosas, as que se fixeron referencia antes, que teñen un poder desmesurado, que se eu agora me puxera a describir aquí agora así, hai que ler o libro, porque o libro é, digamos, unha reflexión pausada, con datos pero dunha forma ascendente e non de golpe, permite asimilar que é o que ocorre no mundo. Pero hai, digamos, un establishment con un poderío de tal envergadura que realmente o que nos queda é intentar reflexionar e ver como podemos neutralizar este tipo de cousas. Porque ese monstro, aínda que é moi poderoso, pois podíamos fazer a analoxía de David e Goliat. É dicir, ninguén é o suficientemente poderoso como para someter a raza humana. É dicir, a humanidade sempre saiu de asuntos terriblemente difíciles, de guerras destructivas e de dictadores e tiranos. E eu creo que se a xente é capaz de pescudar a verdade, de reflexionar, pode armarse e pode ter éxito a medio prazo, a largo prazo, no cambio social que todo o mundo anseia, non? E ese é un pouco a mensaxe que eu quero transmitir a través da novela. Moitas grazas. Bueno, supoño que haberá moitas preguntas, así que empezade. Eu quería, a ver, non sei se falas no libro, pero quería saber que opinión te merece o Bitcoin, que para min é todo un misterio, o sea, eu sei como funciona o Bitcoin, sei o que a tecnoloxía que hai detrás do Bitcoin, pero non se sabe de onde saiu o Bitcoin, non se sabe quen é o creador, non se sabe moi ben que papel está desenvolvendo na economía deste século. Entón, queria saber a túa opinión. Saliu unha noticia agora, Paulina, hai un par de días. Soros, este famoso personaxe, que xa parece unha caricatura, non? Pero, bueno, eu aí explico un pouco quen é este personaxe, non quero agora entrar nesa cuestión. Di que pasou xa o momento crítico e el está investindo en criptomonedas, no Bitcoin, entre outras. Por lo tanto, isto é unha creación do capital financiero, evidentemente. Non pode ir adiante ningún sistema de transacción, ningunha divisa, ningunha moeda, si realmente o capital financiero internacional, é dicir, o Banco de Basilea, a City londinense, Wall Street, non están de acordo con ese modelo. Porque é moi fácil. Eles teñen o SWIFT, que é o sistema de intercambio telemático, si cortan eso, non hai nada que rañar. Por lo tanto, si algo está funcionando a nivel financiero é que eles están de acordo con el. Outra cousa é que experimenten, a ver que ocorre con este loco de Salvador, non? Que meteu unha hora como moeda nacional, non? É dicir, que arruinando a todo Dios, porque, claro, efectivamente, aí a xente non ten ni siquiera mellor móviles, é dicir, como cara fase esas transaccións a nivel telemático, é dicir, que nun país atrasado como é Salvador, non? E en outros países. Pero, bueno, este, evidentemente, que pasa por ser un outsider, evidentemente é un tipo que está apoiado por Wall Street e está apoiado por as grandes financieras. Por lo tanto, eu creo que, efectivamente, non hai que ser demasiado inteligente para darse conta, e agora, bueno, acaba ahora de certificalo o propio Soros, dicindo que el vai a invertir en criptomonedas, e que vai a invertir concretamente no Bitcoin. Efectivamente, quen está poñendo a proa isto é China, porque sabe perfectamente que isto é outro elemento de desestabilización mundial. E, obviamente, é un sistema, agora mesmo o que está pasando cos famosos papers, non? O que en este momento que está ocurrindo é que o nivel de acumulación é tan alto nas grandes esferas, o nivel de fusión de empresas, eu poño aí algunhas gráficas da rapidez con que se está acumulando e fusionando empresas a nivel mundial, é tan alto, pero a demanda, é dicir, a demanda de material de efectivo que necesita o gran capital, porque moito do sistema económico financiero occidental está basado na financiarización, é dicir, en maniobras especulativas que non están baseadas na economía real. De tal maneira que, se a economía real está en torno a 85 billóns de dólares anuales de produción, que é moitísimo, billóns de millóns, son billóns con B, e o que é a especulación en cuestións de titulacións, fondos de cobertura, etc., todo o que é o xogo financeiro, de accións, etc., está en 700, 800 billóns. É dicir, está casi 10 veces máis por encima o sistema de especulación que a economía real. Entonces,
Para aguantar esa especulación é necesario acumular o máximo de capital posible para que eso non estalle, para que non se vaya demasiado o tema especulativo sin que haya base por aí. Entón, están acumulando moitísimo capital real, e ese capital é necesario que pequenos competidores, que obviamente podemos chamarlle aquí millonarios, como pode ser pois este que dixeches antes, o de Zara, o Amancio Prada ou outros, evidentemente que fan, para non pagar moito diñeiro, lévano a paraísos fiscais. Pero quen son os paraísos fiscais? Os paraísos fiscais son países que están baixo, a maioría deles baixo a coroa británica. Son as Illas Vírgenes, Curazao, outros están, obviamente, no propio territorio interior de Estados Unidos, Delaware, Dakota, As Vegas, a City londinense, as illas que están no Canal da Mancha, todos estos son paraísos fiscais. Luxemburgo, Suiza, por suposto, de sempre, ¿no? Andorra, bueno, pero a maioría destos están baixo precisamente a tutela de Estados Unidos e do Reino Unido. Ahora aliados, foron aliados sempre e ahora aliados hasta o punto de montar esta nova alianza que fan aí, dándolle unha patada no cu a Francia, este último AUKUS, non? Que crearon aí no Pacífico. É dicir, está habendo un montón de cousas que están ocurrindo todos os días están ocurrindo cousas, outras pasan desapercibidas. Ahora mesmo acaba de haber un accidente dun submarino nuclear, ¿no? Norteamericano, no Pacífico, e China está lle dicindo, a ver, dime que coño pasou aí. Porque para que estes digan que tuveron un accidente no submarino este, que ademais parou en seco polo visto para nos as hélices, que chocaron contra algo que non foi o fondo mariño, sino que foi outra cousa, están dicindo a ver que coño pasou aí, non? É dicir, están ocurrindo cousas todos os días, cousas que teñen un calado e que teñen unha trascendencia máis alá do propio o AUKUS. O AUKUS afecta ya a Australia, Estados Unidos e a Gran Bretaña, pero iso afecta ya máis, afecta ya a seguridade de todo o Pacífico. É dicir, hai un montón de circunstancias que fan que as cousas parezcan complexas, pero o que está habendo é unha guerra sin cuartel a nivel mundial para que un grupo minoritario da alta finanza se faga o control de todo e, obviamente, neso están. Entón, non miran, pode caer mañán o Ortega, pode caer mañán, pois, como caíron outros, pois aquí grandes, pois, non se me ocurre outros, bueno, é dicir, pode caer un montón, incluso unha transnacional. O problema é que esta xente necesita tal cantidad de diñeiro diariamente que están dispostos a facer o que sea necesario, incluso a canibalizarse entre eles. E isto é o que está ocurrindo. E estes datos aportos un pouco no libro, pero é que se pode ler incluso na prensa, todos os días, o que está ocurrindo, non? Por exemplo, BlackRock, que é unha xestora de fondos de cobertura, controla solamente, esa xestora controla, que os Rothschild teñen unha gran cantidad de accións aí e outros fondos de inversión, controlan eles solamente 10 ou 11 billóns de dólares. O PIB do Estado español é de 1,2 billóns, 1,1 aproximadamente. É dicir, casi máis de 10 veces, eles controlan máis de 10 veces do que é o PIB español. Xa non digo o orzamento, que está moito por debaixo. É dicir, estamos falando de números tan astronómicos e de poderes tan potentes que realmente é interesante coñecer eso e incluso como podemos aplicar na política nosa, nacional, en Galicia, e estatal, que se debe facer fronte a isto, non? Eu creo que iso, evidentemente, está fora do debate político, non? Está fora do debate político porque iso queda como moi lonxe. Pero o gran problema é que, mentre non resolvamos o problema financiero, non vamos a poder. Eu estuve nun goberno da Xunta de Galicia e, obviamente, sin diñeiro non se fai nada, non? Sin diñeiro non se fai nada. E quen controla o diñeiro? O diñeiro tes que pedir prestado aos bancos. Incluso os bancos centrales, pero os bancos centrales son propiedade destes bancos privados, destas grandes transnacionales. En definitiva, é un tema que se pode ler incluso como unha novela, é dicir, isto é como se fora un thriller, que buscase aí quen son os malos, non? Pero non os malos de Hollywood, sino buscar quen realmente está manexando todo isto e como nos la está metendo doblada, e nós vámonos a cama todos os días tranquilos mirando pois o telediario, dicimos que ben vai todo isto, parece que vai cousa a mellorar e tal, e realmente o que está ocurrindo son cousas moi graves, están ocurrindo todos os días, non? E desde que empezou o século, darvos conta desde aquelas torres xemelgas que aínda están dando que falar, hasta hoxe, cantas cousas pasaron, non? Pois o Brexit elixiuse a un tipo raro en Estados Unidos que era Trump, non? Que agora desapareceu, pero probablemente volva outra vez, non? En Estados Unidos están pasando cousas moi interesantes, non? Está habendo un gran Cristo no sur de Estados Unidos, todo Texas, por exemplo, California, hai movimentos independentistas importantes, son os republicanos queren que eses estados republicanos se separen da Unión, é dicir, é un proceso ao inverso do que ocurriu no século XIX, é dicir, están ocurrindo cousas moi interesantes e seguramente van a ocurrir, e como xa estamos nun estado de shock, pois pasan por diante de nós e nin nos enteramos, non?
Dende o principio do capitalismo, o capitalismo moral de Adam Smith, tipos un exemplo que Adam Smith, un capitalismo pero cunha certa moral, e sabe, non importa nada, o principal é o vivir ben e que morra quen morra. O capitalismo financiero internacional necesita expansión. Falas tamén dunha gran burbulla que está aí soterrada, terminar un momento que esa expansión non teña, o sea, teña un límite aquí. Ahora pensan ir a Marte, pero vamos, de momento ali non poden explotar a ninguén. Que pensas que pode ocurrir en un espacio de tempo? Vamos a ver, efectivamente, Adam Smith, se aquí tuviéramos o capitalismo de Adam Smith, iríamos moito mellor. Porque efectivamente era un capitalismo, Adam Smith estaba en contra dos monopolios. Este é o fundador do liberalismo, digamos, moderno. O que pasa é que os seus principios e as súas teorías levaron a isto. Levaron os monopolios, ainda que ele estaba en contra dos monopolios e dicía que tiña que haber unha liberdade, e que, obviamente, se tiña que autorregular e tal. É dicir, na propia, se o capitalismo fose do tenor moral que decía Adam Smith, isto estaría moito máis equilibrado, é dicir, isto sería moito máis racional. O problema é que, efectivamente, o capitalismo degenerou, porque o que se promove é, digamos, o egoísmo humano, é dicir, o benestar humano, o individuo, a iniciativa individual, é o ser humano que fai e intentar facer o mellor para el posible. O que dicía Adam Smith é que se o ser humano traballa no seu propio benestar, por sinerxia tamén eso melloraba o resto do ser humano. Eso evidentemente non é certo, non? De feito demostrou o matemático este famoso que salía na película este, o Nash, non? Pois o John Nash demostrou que o capitalismo, demostrou matemáticamente pola teoría de xogos, que o capitalismo evidentemente non era un sistema, digamos, para apoiar ou para promover, que frente ao capitalismo como sistema de cobiza individual a ultranza e individualismo a ultranza, que el propuña matemáticamente, demostrou matemáticamente o sistema cooperativo, é dicir, de cooperación entre os individuos, non? É dicir, a cooperación entre os individuos é moito máis, desde o punto de vista moral e altruista, e desde o que é a sanidade da sociedade, é moito mellor. Pero ele demostrou que era máis rendible incluso desde o punto de vista matemático, non? Bueno, efectivamente, a situación a que se vai, decía Rosa Luxemburgo, que efectivamente o capitalismo necesita constantemente expandirse, non? Abrir novos mercados, pero chegou un momento que estamos no século XXI e prácticamente todo o planeta é capitalista, non? Prácticamente con matices, evidentemente, porque China, aínda que é un país socialista, evidentemente o mecanismo de mercado fundamentalmente un capitalismo de mercado, é dicir, un sistema incluso neoliberal en moitos aspectos. Outra cousa é que agora lle está poñendo coto, está poñendo en cintura aos seus capitalistas e aos seus neoliberais, non? O está poñendo en cintura. É dicir, ten o control, o Estado ten o control sobre os capitalistas. Pero Rusia, pois, é un país capitalista, evidentemente, en certos aspectos neoliberal, tamén, obviamente, controlado desde o Estado. Entonces, a donde se pode expandir? Evidentemente, o que queren en este momento pois é botar man de China e botar man de Rusia. Por qué? Porque Rusia, por exemplo, é o país máis grande do mundo e ten unhas riquezas insondables. Ten hidrocarburos, ten metais, terras raras, que son fundamentales para cuestións de electrónica e de inteligencia artificial, ten moito ouro, ten moitísimas riquezas e moitísimos metais. E China igual, non? Se lograran agora descabezar a estes países, eso significaría unha expansión, pero de quen? Unha expansión dos capitalistas das transnacionais occidentais para entrar aí. Evidentemente, que queda entonces? Queda o espacio exterior. Evidentemente queda a Lúa, quedan os satélites, o noso satélite, quedan os planetas. Pero iso aínda non é algo que vai a ocurrir inmediatamente. Pero esa é a perspectiva, non? É dicir, a exploración espacial vai nesa dirección, na dirección de explotar, de feito que falaba Trump, non? Acordádevos antes de que Trump saíse e dicía: quero declarar a Lúa como un territorio preferente para explotar metais por parte de Estados Unidos. E creou esa forza aeroespacial, que tamén a teñen os rusos, non? Pero, efectivamente, é dicir, é necesario buscar unha nova fronteira, por dicirlo de alguma maneira. Pero esa nova fronteira está lonxe, é dicir, non é tecnolóxicamente viable a corto plazo. Que pode ocurrir? Esa é a gran pregunta, non? Podemos ter aquí unha esfera de cristal e poder facer un pronóstico, pero é evidente que poden ocurrir varias cousas. Eu deixo aberto aí varias vías, non? Pode haber
como parecía que había, non, na época de Trump, pero tamén nesta época, porque o Biden, aínda que é un neoliberal convencido, cousa que non era Trump, evidentemente hai uns límites, agora vese uns límites clarísimos por parte de Biden, e de certas coincidencias co que facía Trump. A Trump chamaballe tolo por dicir eso, pero nadie di que sea un tolo Biden por decir o que está dicindo, que é un pouco de facer unha especie de que América se volva hacia si mesma. O que decía Trump, non? America first, non? Primeiro América. Pois agora Biden, de alguma maneira, está dicindo tamén algo parecido. Primeiro porque ten un Cristo enorme en Norteamérica e necesitan poñerse de acordo. Pero tamén porque, efectivamente, a situación é enormemente complicada. De feito, o que se ve agora é un reagrupamento dos países anglosaxóns, é dicir, está claro que o Reino Unido, que é unha potencia moi importante que ten a Commonwealth, que son 2.000 millóns de personas, que nos que reina a raíña, aínda que sea a nivel simbólico, a raíña Isabel, a raíña británica, e, polo tanto, é un país que ten unha conexión comercial e que ten unha capacidade enorme e que ten un control, que ten a lingua, ten a cultura. Se os británicos foron un imperio moi importante e siguen en certa medida mandando en moitas cousas, moito máis do que nós pensamos. Polo tanto, é evidente que o que pode haber é unha especie de pacto entre as grandes potencias e buscar un acorde, unha saída pacífica, ou pode ser que algún tolo se lle ocurra pois facer unha cousa diferente, entón estamos apañados. Eu creo que por aí non van a ir as cousas. Eu creo que vai haber un certo consenso con certos conflitos zonales en certas zonas, conflitos controlados. En este momento estánse desolvendo cuestións que van a cambiar drásticamente probablemente en Siria, a corto prazo, é probable. En este momento hai unha especie de ofensiva, incluso onde entra Turquía, e non se sabe moi ben como está iso, é dicir, hai unha situación que non está moi ben dibuixada, pero eu creo que ao final vai haber un acordo entre as grandes potencias, as potencias nucleares, porque a ninguén lle interesa que o planeta salte en 1000 pedazos, porque non habría vencedores. Ahora ben, como vai ocurrir? Que o mellor chegue un pacto, e como se vai a formular ese pacto? Non o sei, é complicado, pero é evidente que hai indicios, non, de que o que se está intentando é facer chegar a unha especie de entente con áreas de influencia. Bueno, ti fai aquí o que queiras, a mí deixame facer ali, pero entre todos mirar que non se monte o gran Cristo. Isto pode ser unha saída, pero é difícil pronosticar todo isto, porque como estamos vendo, cada día ocurre unha cousa nova que é difícil de interpretar. Que pasa co submarino este? Por que China está tan preocupada? Pois non sabemos. Pode haber aí algo moito máis serio e non sabemos o que é. Por lo tanto, prudencia a hora de facer, digamos, proxeccións, porque a cousa cambia con tanta rapidez que podes quedar co coeiro inmediatamente, porque podes decir hoxe unha cousa e mañán desmentirche a realidade o día seguinte, ou dentro dunha hora. Por lo tanto, o que sí é interesante é ter a mente aberta e ver como evolucionan os acontecimentos, e que isto tamén sirva para que a xente que está activa en política tome nota e que vexa como se poden cambiar, porque moitas veces tamén, e remato, porque estou me enrollando moito, pero dice, non hai alternativa a este sistema. Sin embargo, por exemplo, os chinos, que se falaba antes, non falábamos antes dos chinos, sin necesidade de coller o que é o modelo chinés, que evidentemente o modelo chinés non pode ser trasplantado aquí, porque é outra cousa, é unha cultura diferente, un sistema diferente, pero os chineses están buscando solucións o sistema capitalista neoliberal dentro do seu propio modelo de control de Estado, que pode resolver moitos problemas que non se resolverían aquí co sistema este capitalista neoliberal. Por lo tanto, hai economistas como Michael Hudson, non Michael Jackson, Michael Hudson, que é un economista internacional norteamericano, tío que dá clases en Missouri, dá clases en Hong Kong, estuvo tamén en Beijing, é dicir, coñece moi ben o tema chinés, e é unha persoa que se lle pode ler e cale as alternativas que habría que empezar a poñer encima do tapete incluso por as forzas políticas xa as galegas e as outras. É dicir, hai cousas que non poden esperar e decilas con normalidade, sin estridencias e sin grandes alardes, pero que creo que hai que empezar a introducir. E logo debates, eu creo que a sociedade debe debater, porque se o coronavirus significa, as pandemias significa quedarse na casa, malimos. É dicir, o mundo non pode sobrevivir con unha pandemia confinado outra vez outro ano. Non se pode. É dicir, non é posible. Na sociedade actual non é posible. Puidese facer na Idade Media, porque na cidadela vivían uns poucos centros de persoas, ou 1000 ou 2000 persoas, pero isto é imposible na actualidade. Isto acabaría coa humanidade. Entonces, eu creo que o importante é debater.
ampliar, falar coa xente, sacar a xente das videoconsolas, deste tipo de cuestións que o mellor, pois é conveniente que o mellor que este un pouco de tempo aí, pero se ti estás todo o día coas videoconsolas, eres un robot. E eles o que queren é que teamos unha sociedade robotizada. Neste momento estamos vivindo o mundo está vivindo unha especie de nova guerra fría entre potencias capitalistas, que por definición é estable no macromarco, no xeral, e inestable en pequenos conflictos puntuais. Pero hai unha cousa do libro que aínda non lín, que é o título, que é o único que podo ler ata agora, que é a última palabra, que é poscapitalismo. Iso significa que estás albiscando algunha posible saída e, polo tanto, algunha ruptura a esta situación de estable, ou con que intención introduces ese termo no título? Sí, o poscapitalismo non significa que vayamos ao socialismo. O poscapitalismo sería un modelo distinto ao actual, evidentemente xa estamos vendo que se está cambiando este modelo. Este é un modelo onde hai unha serie de cousas que xa non están ao alcance do goberno, hai cousas que xa son supranacionais, xa que nos decide, obviamente, a Unión Europea, que é unha instancia que nadie controla. Quen controla a Unión Europea? Creedes que coas eleccións que se fan cada 5 anos nos controlamos algo? Nada. O Parlamento Europeo controla a Comisión Europea? En absoluto. Pode dicir cousas. A Comisión Europea é un sistema burocrático, corporativo, tipo Mussolini. É como un sistema fascista. De tal maneira que hai un grupo de notables, unha sinarquía, que é que decide o que hai que facer, e obviamente os demais, amén, e se dis o contrario, inmediatamente te chaman terrorista, ou eres un terraplanista, ou eres un negacionista, que é a palabra de moda agora. Negacionista, este que fai aquí. Entonces, se dis algo que non vai en consonancia con eso, pois estás perdido, non? Pero é evidente que a situación é enormemente complicada. Entonces, é moi difícil determinar que é o que pode ocurrir no futuro. De alguma maneira, falamos un pouco aí, non? É dicir, que os conflitos, o máis probable é que se vaya a un pacto por obrigación. De feito, hubo un cumio, non sei se vos acordades, hai pouco tempo, non se fala dele, un cumio entre Biden e Putin. Que este non se foron ali a contar chorradas que é o que come cada un no almorzo ou cosas destas. Este foron a falar de como se reparten o planeta. É dicir, oiga, usted que fai? Como fai Europa? Este rollo que ocurre ahora do AUKUS é algo singular, non? E ocurre despois. O AUKUS é un acordo de Estados Unidos, pero probablemente quen promove isto é Gran Bretaña, que acordan no cumio último do G7 en Cornualles, e de espaldas a Europa. Europa non se entera, non lle din nada. Póñense de acordo Estados Unidos, Gran Bretaña e Australia para foderlle a Francia un chollo, un negocio de fabricación de X submarinos nucleares por valor de 50.000 millóns de euros. É dicir, o problema podrías entenderlo nunha cuestión de, digamos, de certa competencia industrial, pero non é un problema dunha puñalada por a espalda, porque son socios da OTAN. E, por lo tanto, este é un acordo que ademais xa estaba pactado e que iba adiante. E, de repente, volvense atrás, non? E danlle un golpe a Europa. E en Europa, evidentemente, os americanos non querían que o gasoduto, o Nord Stream, que é un gasoduto que ven polo Báltico e que ven trae, digamos, o gas de Siberia, moito máis barato que os gas do norte de Europa, do norte de África, pois evidentemente non querían que se fixera, porque Trump, digamos, as petroleiras norteamericanas, querían exportar gas de esquisto que o teñan eles, pero moito máis caro para que viñera aquí. Obviamente os alemáns dixeron, non, isto se eu o que fago é importar gas de esquisto, a miña economía entra en recesión. Por lo tanto, eu teño un pacto cos rusos, o precio é adecuado e eu sigo adiante. E obviamente isto non o perdonaron. Ao final accederon a que se fixese, pero están poñendo un montón de pegas. É dicir, xa o estrenaron, xa está vindo o gas ruso, pero está, vedes como está o gas polas nubes, non? Estes precios porque se levantan de repente dunha forma absolutamente desproporcionada coa electricidade 4 veces por encima do que costaba no pasado. Isto é unha cousa disparatada, non? Por que ocurre isto? Isto ocurre porque non hai consenso entre Estados Unidos e Europa. E porque os anglosaxóns, obviamente, están ao seu. E, obviamente, en este momento o que fan é un acordo internacional unha esfera anglosaxoa e obviamente iso significa que é unha advertencia a Europa. Oye, mira, nos vamos a irnos por aquí. Vos, si queredes ir por aí, alá vos. É unha advertencia, é unha ameaza, non cabe dúbida. Por lo tanto,
esta situación é a que se vai a que se está xestando. E entón, quen realmente vai atar un pouco, quen vai ter a sartén polo mango? A sartén vai a ter, obviamente, os anglosaxóns, poñamos Londres, Washington, por un lado, xunto cos seus países satélites, logo vai a ser Rusia e China, evidentemente, cos seus países satélites. Agora hai un entente ruso-china, moi potente, os rusos co mellor armamento que hai hoxe é o ruso, pero con moitísima diferencia cos sistemas hipersónicos que teñen, que non nos teñen os americanos. Obviamente, eso vai ser con a potencia económica que ten China e a potencia militar e de xacementos que ten Rusia, eso é, obviamente, a donde vai bascular o centro mundial. A Asia, a ese continente que se chama Eurasia, porque hai parte, digamos, continental europea, do leste, e parte, obviamente, asiática. E, obviamente, isto que vai marcar a dialéctica nos próximos anos. Eso vai ser pacífico? Parece que non, porque o que se está vendo é ameazas por todos os lados, non? O que está vendo é a creación dunha nova alianza militar. Por lo tanto, é complicado facer pronósticos, como dixen antes, pero o que está claro é que eu creo que non se vai chegar ao disparate. Eu creo que a esa situación irresoluble non se vai chegar. Eu creo que hubo un pacto, que hai un pacto, xa veremos como discurre. Moitas veces hai grandes pactos, pero leválos á práctica non é o día seguinte facerlo e xa está feito. Pois que é o que acordaron Biden e máis Putin? Non se sabe. Mil serios a Alemania, ¿no? Por aí leí por algún sitio que o próximo petróleo van a ser os fillos. Quero dicir con eso que toda esa emigración que Merkel foi a que se puso encima do seu partido para conseguir que entrara en Alemania, que se fora polo seu partido non entraba, da situación siguiente que cada emigrante que ven desos países tarda en como un mínimo de anos en devolverlle ao Estado o que eles invertían na súa formación, alimentación e educación dos fillos. E realmente eu penso que para Alemania o verdadeiramente o petróleo que va a conseguir son os fillos desos emigrantes, que además van a estar integrados na sociedade, porque se tú ves as pymes alemanas, hai moita empresa familiar alemana, é como unha torre de Babel. Hai nacionalidades como no cuadro directivo, pues, os alemáns serán o 20 ou 30%, con o cual se dá a circunstancia de que hai unha promoción interna que non se dá en Francia, porque en Francia a emigración pues, está localizada en certos sitios que son como guetos, etc. ¿no? Quero dicir que en certo modo pues, hai que reconocerlle a esa muller a valentía porque se impuso, e tamén non criminalizar toda esa emigración que vai en masa, porque realmente vai da guerra e nós como emigrantes que se fomos, o sabemos perfectamente, porque aquí emigrou todo o que podía no tempo de Franco e despois tamén, pero esa xente que foron acollidos teñen que estar en unha situación moi difícil, porque o que vai a América falaba o mesmo idioma, pero ali teñen que aprender un idioma, teñen que adaptarse as costumbres, etc. E tardan como mínimo 10 anos en devolver todo, empezar a ser productivos para o Estado alemán. E, sin embargo, son os fillos os que realmente eles o que pensan que será o petróleo dese país. E Alemania pues, está en unha situación moi delicada, por eso o tema do gas, pues, Merkel se impuso tamén a todo o que viña da América e dixeron, non, aquí o gas ven de Rusia, e se foi a falar con Putin en alemán, porque ambos entendían tanto en alemán como en ruso, e aí está. O sea, hai situación na historia de que hai certos personaxes que non sean ni de izquierda ni de derecha, son personaxes que realmente teñen o seu valor na historia. O que pasa que, evidentemente, pues, a Unión Europea pues, sí, está en unha situación de debilidade respecto pues, aos bloques que hai. Sí, bueno, estou de acordo que, efectivamente, a xente que marchou dali marchou porque estaba nunha situación límite, non? Evidentemente nos campamentos había 2 millóns, 1 millón e pico nun dos campamentos que había en Turquía. Evidentemente, se alguén lle di, oia, usted pode ter un choeo en Alemania ou calquer outro país, digamos, de Europa, pois evidentemente vas, é dicir, iría calquera, que estuvera nunha situación límite, non? O que eu digo é que, efectivamente, hai unha estrategia, porque Merkel enfrentouse co seu partido, porque que pasa? Que hai unha extrema dereita
totalmente que ten fobia totalmente o que é a inmigración. Entonces hai un problema político de estabilidade, digamos, no propio Alemania. Pero efectivamente hai unha necesidade, porque o propio presidente da patronal alemana decía que era necesario que viñeran estos homes porque necesitaban man de obra, e man de obra incluso cualificada, porque moita desta xente eran enxeñeiros e son xente que ten titulacións. É dicir, non era xente calquera. Obviamente, creo que había un interese. Ese interese, evidentemente, pode crear nas élites alemanas certas discrepancias e certos encontronazos. Porque, evidentemente, hai un segmento da dereita alemana que é unha dereita homófoba, o sea, xenófoba. Evidentemente, que está en contra dos inmigrantes, ¿no? Estamos lo vendo e estamos vendo os quistos que hai aí, ¿no? Pero, evidentemente, que hubo un cálculo. Evidentemente, Merkel xogou a ese cálculo, ¿no? Antes saliu un dato que necesitaban urgentemente 450.000. Sí, sí. Eso é o dato de onte. Sí, eles necesitan muitísimo, porque claro, é un país en expansión, ten necesidade de man de obra, a natalidade non é moi potente, igual que no resto de Europa, e evidentemente que necesitan isto, por eso o capital está de acordo que a inmigración debe vir porque o necesitan eles, mais non calquer tipo de inmigración. Claro, se pasa a buscar as tribus do interior, os zulús e tal, dinche que non, que veña a xente que ten uns estudios medios que que saben xa inglés, ou saben algún idioma destos, digamos, que poida resolver o problema, non? Que teñen que invertir con eles, é evidente, teñen que formalos, teñen que adaptalos ao sistema. Ahora, evidentemente, o petróleo é que se tes aí 800.000 ou 1 millón de tipos e aí veñen 3 fillos por cada un, pois obviamente é o futuro da Alemania. É dicir, a Alemania pois terá a base humana necesaria, a base de traballo e a base social para seguir medrando. E é un pouco esa idea a que eu estaba facendo referencia. Obviamente non criminalizo, digamos, os movimentos de inmigrantes. Os migrantes son vítimas da situación, non son os culpables en absoluto. Por eso, evidentemente, a extrema dereita, digamos, o discurso da extrema dereita é un discurso xenófobo, decir, contra os inmigrantes, pero, de alguna maneira, o non racionalizar por parte da esquerda e non situar nos justos termos que é o que está ocurrindo, evidentemente, o discurso xenófobo, que é o fácil, o directo da extrema dereita, funciona. Por eso a extrema dereita está tendo certo éxito a nivel europeo e a nivel mundial. Por que? Está collendo a quen? Está collendo a moitos votantes de esquerda, antigos votantes de esquerda. Decir, porque os votantes da extrema dereita non naceron onte. Veñen de algún sitio, evidentemente unha parte son da dereita clásica, pero hai outra parte que son traballadores que ven que non teñen futuro e agárranse a un clavo ardendo, a un discurso pois absolutamente demagóxico como o que fai a extrema dereita. Pero evidentemente a extrema dereita está pagada tamén por isto, é dicir, que quen financia a extrema dereita? A xente do IBEX 35, evidentemente. É dicir, en este momento están incluso levando adiante pois unha gran traballo de divulgación en Latinoamérica. Queren que en Latinoamérica os partidos tipo Vox pois sean alternativas coa quiescencia da propia dereita para que? Para neutralizar a forzas de esquerda pois con discursos populistas que obviamente despois non van a cumplir, pero que sirve para tronzar electoralmente a forzas a movimentos de esquerda. É dicir, hai un movimento típico, e remato, mira, había os Rothschild, o de Waterloo, unha táctica da gran banca é cando ti apostas a hai dous contendentes. Por exemplo, no caso de Waterloo estaba pois a entente alrededor de Francia e estaba a entente alrededor de Inglaterra e dos países que estaban en contra de Napoleón. Evidentemente, había que financiar, obviamente, os dous bandos buscaron a financeiros que os financiasen. E, curiosamente, quen financiou a estos dous? Pois financiaron o mismo financiero. É dicir, Rothschild, a través da súa filial parisina, de Jacob Rothschild, financiou, obviamente, a Napoleón, dicíndolle que iba a dar todo o que necesitase e todo o efectivo para fabricar armas e para manter os seus exércitos. E ao mesmo tempo Nathan Rothschild en Londres estaba apoiando os británicos e, obviamente, a todos os contingentes que había pois aquí pois en Galicia e en outras partes de Europa, non? De tal maneira que apostou de forma absolutamente garantista. É dicir, ti sempre cando apostas tes o risco de que un imponderable che arruine o teu pronóstico ou que te equivoques. Pero se ti apostas a todas as posibilidades, sempre ganas. Entonces, os riscos que había por un imponderable que perdese o francés ou que perdese o británico, quedou resolto apostando aos dous. O que fixo foi un investimento, sufragando os gastos militares de uns e os do outro. É dicir, este é o sistema que está utilizando hoxe a alta finanza.
E cando falo da alta finanza, non estou falando da banca, ni estou falando do Santander, siquiera, ni do Banco de Bilbao. O Banco de Santander é propiedade da coroa británica, que é o maior accionista do Banco de Santander. O Banco de Santander xa non é un banco español, é un banco español solo de nome. E así poderíamos seguir falando durante moito tempo. É dicir, a situación é complexa e hai que saber nada. É como a mecánica cuántica. Antes unha cousa, eu podo estar sentado aquí, pero non podo estar sentado aquí e onde está Pucheiro ao mesmo tempo. Pero a mecánica cuántica permítelle que un átomo, un electrón pode estar aquí e pode estar ali ao mesmo tempo. Depende do observador. Entonces a mecánica cuántica xa descubriron moito antes os banqueiros, porque eles están en todos os lados. Pasa igual co electrón a nivel do microcosmo. Pode estar en calquer sitio e se verifica en función de quen sea o observador que ve o electrón. Entón, estes son os auténticos adalides do futuro. E o que temos que entender é como funciona isto. Porque se entendemos como funciona isto, tamén deberíamos buscar armas, no sentido dialéctico, non? E no sentido do pensamento e da reflexión, para como podemos neutralizar iso. Juan Manuel, non tes? Eu lembro do libro parece que era un personaxe nocivo para o establishment norteamericano, non sei se estou acertado, non? E logo outra cuestión un pouco a marxe do libro, pero que ten que ver con un artigo que escribiches en Nós cando o aniversario do asesinato de John Lennon, que é un pouco misterioso. Me parece pouco creíble, bueno, creíble é que un fan que o quitou do medio porque admiraba moito, pode ser, pero que había alguén detrás tamén, non? Sí, eu sempre digo que a realidade é moito máis interesante que a ficción. A ficción ti podes inventarte cousas, pero ao fin e ao cabo son invencións, non? Pero resulta que a realidade moitas veces é moito máis interesante que a ficción, que o que poidas tú inventar sobre as cousas, non? Entón, indo o primeiro que me decías que era o de Kennedy. Bueno, o de Kennedy creo que está moi documentado, non? Moi documentado, de que Kennedy era un membro do establishment norteamericano, evidentemente. Era unha persoa do Partido Demócrata, unha persoa de unha estirpe dos Kennedy que son evidentemente moi importantes, pero evidentemente Kennedy o que fixo no momento determinado foi intentar levar adiante unha política como presidente de Estados Unidos, e obviamente era algo que se podía facer hasta a época de Roosevelt. Hasta a época de Roosevelt os presidentes norteamericanos con trancas e barrancas pois tiñan certo protagonismo como presidentes. É dicir, podían tomar decisións realmente como presidentes. Desde Truman a Eisenhower, e despois esa situación xa non era así. E el intentou volver á política de Roosevelt. É dicir, Roosevelt fixera aquel New Deal, non? Que era un novo contrato social, que era un contrato de esquerdas. Legalizou os sindicatos, promoveu o sindicalismo, apoiou a clase traballadora, saindo da gran recesión, e tuvo grande éxito. Tuvo dous ou tres, incluso, mandatos consecutivos, non? Catro mandatos consecutivos, perfectamente. É dicir, un personaxe moi apoiado e carismático, non? Que non logrou rematar o último por un problema, que aí tamén hai teorías da conspiración respecto a por que non rematou o tema da Segunda Guerra Mundial, morreu antes, non? Do que fora a Vitoria, pero a cuestión é que, efectivamente, no caso de Kennedy, pois intentou facer cousas diferentes, como, por exemplo, dice que unha das cousas que intentou facer era que, en vez de que a Reserva Federal imprimise os billetes do dólar, que o imprimise o Tesouro. Porque o que é a Reserva Federal, que é o Banco Central norteamericano, realmente é un banco privado. É certo que quen nomea o presidente nomea o goberno dos Estados Unidos, non? A través obviamente, pois, do Congreso e do Senado. Pero realmente, polo sistema que existe en Estados Unidos, eso está sota cabalo rei. É dicir, é difícil que salga ningún membro que non teña a aquiescencia da gran banca, non? E Kennedy parece que o que quixo facer foi rachar con eso. E eso, fundamentalmente, foi o que o levou probablemente á súa desaparición. O que está claro hoxe é que a bala esa famosa, non? De Oswald, non? Que dou 1000 voltas, matou a un, que feriu a outro, entroulle por aquí, saliu por arriba e subiu por outro lado, que é unha historia para cándidos lectores de Alicia no País das Maravillas, non? Pero evidentemente, si eso é algo absolutamente, do punto de vista físico, é absolutamente insultante que alguén, que a Comisión Warren poida facer unha cousa como esa. Hoxe saíron incluso películas de cineastas norteamericanos que cuestionan abertamente
a versión da Comisión Warren, é de que hai hubo unha conspiración para matar a Kennedy, porque Kennedy evidentemente era un personaxe que non estaba facendo o que, digamos, o Estado profundo, que lle chaman o Deep State, non? En Estados Unidos, o Estado profundo, é dicir, os poderes fácticos que están detrás, el non estaba de acordo con eso. E mataron a él e mataron o seu irmán, que tamén iba de presidente, iba a sair por maioría, mataron tamén a él. E o de John Lennon. O de John Lennon eu fixen unha colaboración na revista Grial, porque me pediu precisamente o Paco Castro, e fixen unha colaboración e expliquei eso porque hai datos, eu non afirmo nin desminto, non digo que non estuvera o Chaman implicado, o que parece que estuvo alguén máis que Chaman implicado, e logo que John Lennon era un personaxe que estaba perseguido en Estados Unidos é certo, dá de conta que John Lennon participou con McGovern nunha campaña contra Nixon, pero Nixon saliu elexido. A famosa Come Together, a famosa canción esta Come Together dos Beatles, foi composta por John Lennon para a campaña de McGovern, que era do Partido Demócrata, un tipo que era parecido a como era o que competiu con Biden, o demócrata este que depois non ganou na convención, non? Ahora mismo non recordo o nome. Bueno, ese era unha especie de socialista de esquerda, algo inédito en Estados Unidos, e obviamente sacou un resultado bastante bo, pero moi por debaixo do resultado de Nixon. Nixon estuvo sempre contra John Lennon. Obviamente, John Lennon de repente, por unha serie de cousas que conto no artigo e que conto na revista Grial, pois obviamente el abandona, digamos, a primeira línea contra a guerra do Vietnam, que consigue ao final que o movimento este contra a guerra consigue de alguma maneira que se salga de Vietnam. O establishment pensa que John Lennon xa abandonou a primeira línea e logo volve co aquelas cancións maravillosas que saca na década a principios dos 80, non? E aí hai unhas cancións que teñen como volver a empezar, que era algo como que daba a entender que quería volver a armar guerra. De feito, John Lennon xa estaba bastante cambiado, xa non era o John Lennon pacifista, digamos, incluso socialista e procomunista da época da década dos 60, incluso dos 70, xa non era. Pero alguén dixo, por si las moscas, vamos a deixar este tío, vamos a apartar daqui. Date conta que en Estados Unidos cargábase con moitísima facilidade a xente que era discrepante. Luther King, Malcolm X. É dicir, non hai que facer grandes... É como se fora unha cousa extraordinaria. Eso non era unha cousa extraordinaria. Cargáronse a sindicalistas, cargáronse a moitísima xente, e xa non digamos en Latinoamérica, é o que está pasando hoxe en Colombia. É dicir, Estados Unidos non tolera que haxa xente que poida poñer en peligro o seu establishment. Se ocurriu eso así, tal como digo eu aí, porque eu non digo, non afirmo, digo que hai cousas escuras e interviron personaxes vinculados precisamente pois a ditadura de Batista, un dos porteiros que estaba ali era un antigo membro da CIA, cousas moi raras, non? Ocurriron ese día. Ben, pudo ser así como din, porque sempre en Estados Unidos, cando matan a alguén, é un louco. Mataron, que matou a Kennedy? Pois un Oswald que era un medio tarado e un medio comunista. Vale. Que matou o irmán? O Sirhan este, un tipo que estaba medio barrenado e tal, que, bueno, os fillos ahora perdonaron o Sirhan, perdonaron e tal, non? Todos son barrenados. O que lle dispareu a este outro, a Reagan, non? Tamén outro tipo tal. É dicir, sempre buscan a un tarado que lle resolve moi ben os seus problemas. E parece ser que os tarados son uns personaxes maravillosos en Estados Unidos. Hai moitos tarados en Estados Unidos. Bueno, non sei se hai máis preguntas, senón son as 10, casi levantamos a sesión. Sí, penso que xa vai sendo hora, non? Pero bueno, moitas grazas polas preguntas e pola asistencia.